Bueno, esta é a charla de introducción ás inxeccións de código en Python. Nós somos, bueno, aquí o meu compañeiro Eloi Pérez González e eu son Guzmán Cernadas Pérez. Ambos somos membros de Hackliza, tedes aí a URL e unhas pegatinas por si queredes coller. Ambos dedicámonos á seguridade informática. Que vamos a falar? Pois vamos a explicar un pouco que é unha inxección de código, despois vamos a aplicar a unha sandbox, despois pois falaremos como se aplicaría nas inxeccións de plantillas en Flask e Jinja, e por último falaremos un pouco da serialización de Pickle e YAML. Bueno, pois primeiro de todo, que é unha inxección de código? Pois é un tipo de ataque donde se pretende introducir código nun programa co fin de que se execute. As inxeccións de código, unha das máis conocidas, sería a inyección SQL, que basicamente pois, introduciríamos un string con parámetros desta linguaxe nunha base de datos para que se execute e así poder ou sacar datos, modificalos ou borralos, por exemplo. Por que se produce? Pois normalmente porque falta a validación dos datos de entrada do usuario. E onde se produce? Bueno, pois normalmente en calquera función que permite executar código. No caso de Python teríamos aí as funcións, non sei se se ve, eval e exec, que, bueno, podemos pasarlle un string de código e vaise executar. A quen lle interesa? Pois principalmente a atacantes que queiran tomar o control do computador onde se executa algunha aplicación. Vamos agora con un pequeno exemplo. Temos aquí este pequeno código que ven a ser unha especie de calculadora moi simple, onde lle pasamos o input do usuario e ese input pasámoslo directamente a función eval. Que é o que pasa? Non hai ningún tipo de restricción. Entonces, se introducimos algún código, como, non sei, un print, pois executaríase e xa estaríamos insertando código aí. Vamos agora con unha pequena demo. Non sei se... Vamos a... Deme un segundiño, fallos do directo. Yo creo que así ya está. Así se ve bien, ¿no? Sí. Vale, pois vamos a facer aquí... Temos aquí a introducción, temos o noso código da calculadora. Vedes aí está. Vamos a executar. Bueno, isto, se pasamos, por exemplo, esta función, esta conta, perdón, pois vemos aí que nos dá ese resultado, vemos que funciona ben, pero, bueno, se pasamos, como non hai ningún tipo de restricción á entrada do usuario, se pasamos un print, pois vemos aí que se executa o propio print. Entón, isto é para que teñades claro que é como se explota este tipo de vulnerabilidades e agora, pois, vamos a explicarlo. Aí, volvemos a poñer a presentación. Vamos a explicarlo no caso dunha sandbox. Antes de nada, que é unha sandbox? Pois é un entorno que permite executar código de forma controlada e por forma controlada referímonos a que se van a restringir certas funcións para que non nos pasemos de listos. Executemos, pois, tomemos directamente o control do ordenador. Para que serve unha sandbox? Pois para executar código malicioso, como pode ser virus, troyanos, keyloggers, que pretendan fastidiarnos. E basicamente nunha sandbox pois estaríamos protegidos evitándonos o problema de que nos infecte o noso ordenador personal. Por outro lado, tamén se utiliza para Python na web. Por exemplo, mítico que non temos acceso, non está instalado o intérprete, pois vamos á web e poñemos o noso código, probámoslo, o que sexa, e entonces pois eso ten que estar restringido de alguna forma para que non podamos abusar. E tamén para servicios na nube, as funcións lambda de AWS que sirven para xestionar os recursos e, por exemplo, non acceder aos recursos de outras persoas.
Que tipos de sandboxes existen? Bueno, pois existen a nivel de linguaxe, que basicamente todas as restriccións que se van a facer fanse pois, coa propia linguaxe. É o caso de PySandbox, e despois temos as restriccións a nivel de nivel de sistema operativo, que neste caso pois, van a mirar chamadas ao sistema, ou incluso que é o que está facendo un pouco o kernel. Bueno, algúns exemplos podedelos ver aí: Docker, Linux, Comp, e incluso PySandbox. Bueno, vamos agora ao chollo. Neste caso temos aquí a nosa sandbox, moi simpliña. Temos aquí o constructor onde pasamos as variables globales e as locales, que basicamente úsanse para, bueno, para dar contexto na función eval aquí máis abaixo. E además pasamos o código. Que é o que pasa? Por que vamos a utilizar eval? Bueno, eval ten unha característica que é que non permite facer imports. De feito, se o pasamos, vai nos dar este error de aquí, o import process. Entón, bueno, existe tamén outro tipo de restriccións que se poden aplicar, como, por exemplo, borrar certas funcións, borrar certas clases, incluso buscar certos patróns indesexados para inxectar código. E aquí o meu compañeiro Eloi, de feito, ten unha charla que dou en Python Coruña, que podedes ver aí, se queredes acceder. Unha charla bastante chula. Bueno, cal é o noso objetivo? Que é o que queremos? Pois é executar o comando id utilizando o módulo subprocess. Algo así, faremos un import do propio módulo, executaremos a función run co comando id. Que é o que fai o comando id? Pois, neste caso, mostrar o id do usuario nun equipo Linux, bueno, tamén mostra os grupos aos que pertence. Aquí tedes o exemplo, bueno, co meu portátil. Vale, como nos vamos a saltar as restriccións do import, de que non hai? Bueno, pois en Python existe un dicionario que se chama built-ins. Ese dicionario contén as funcións mínimas de Python: mítica, len, any, print, range, todas estas funcións que non hai que importar desde ningún sitio e que se poden utilizar sempre. Pois unha desas funcións é ao propio import, esta de aquí. Podemos acceder. Entonces, unha vez que temos o propio dicionario e accedemos a esa función, a función import, podemos cargar o módulo subprocess e executar o comando que nos queiramos, neste caso o comando id. Entón, vamos agora a unha demo. Un segundo. Así. E temos aquí a nosa sandbox básica. Que, bueno, vai nos pedir aquí o código e podemos facer algo outra vez moi simple, como un print. Bueno, antes de nada, se intentamos facer un import de subprocess, vedes que aí nos dá o fallo, entonces isto é a restricción que nos queremos saltar. Se executamos, bueno, antes de nada, vamos a executar un código sencillo para ver que, bueno, máis sencillo que eso. Vemos que evalúa ese código, entonces, bueno, a ambos funciona. Entonces, bueno, como non podemos facer import, vamos a utilizar o noso... Vamos a utilizar aí o código que os pasei antes. Vamos a acceder ao dicionario built-ins, coller a función import, cargar subprocess e executar o comando que nos queiramos. E aquí temos a execución de código pois que conseguimos bueno, saltándonos esa restricción. Bueno, agora comentarvos un pouco xa acabar con esta parte da sandbox, que foi o que pasou no caso de PySandbox, que foi o exemplo que vos puxemos antes. Pois, de tantas veces que os hackearon de que se pasaron as restriccións todo o tempo, terminaron poñendo un mensaxe no repo, arquivando Python, o sea, PySandbox está roto por deseño, movedevos a outra solución e deixanos un mensaxe un pouco triste,
que, bueno, executa Python nunha sandbox e non ao revés. Iso tamén pasou no caso de, non é Python, pero en Angular. Al principio intentaban evitar que hubiera XSS e chegou un punto que non eran capaces de todas as proteccións estaban pasando todo o rato. Estaban pasando todo o rato e os de Angular dixeron, mira, me da igual, si programáis mal es culpa vuestra, sabes? No, yo no me tengo que encargar de vuestro código. Entonces ahora muchos XSS que no funcionan en versiones anteriores de Angular funcionan ahora. Es un poco el mismo ejemplo. La sandbox más un entorno de sistema operativo que te lo controle e que te lo limite, que non en el propio lenguaje. Exacto. Como curiosidade final, xa para rematar, o dicionario Wiltings podes editar. Non o vamos a enseñar ahora mismo, pero podes borrar a función print e vedes que se queda aí. Non usar en producción. Non usedes en producción, pero probado na casa e botadesvos unhas risas. Vamos ahora con a parte de Flask e Jinja. Primeiro, Jinja, que é Jinja? Pois é un motor de plantillas que utiliza placeholders que se poden encher de forma dinámica. Entonces, eses placeholders pues, vanse evaluar en algún momento. E por outro lado temos Flask, que Flask é un framework de aplicacións web que permite o uso desas plantillas e utiliza con, bueno, o propio Jinja como motor. Entonces, directamente neste caso, xa a vulnerabilidade ten un nome de tanto das veces que pasa, que é Server-Side Template Injection, algo así como inxección de plantillas do lado do servidor, que basicamente consiste en introducir código que se evalúe pues, de forma dinámica. Bueno, hai que dicir que non só afecta a Jinja, senón tamén a Smartia, o Aqua e Twig, a todos estes outros motores de outras linguaxes. E bueno, vamos cun exemplo. Temos esta plantilla donde, bueno, fai cousas, pero a parte importante está de aquí, donde estamos embebendo directamente código na propia plantilla. Collémola aquí do parámetro get e chantámola aquí. E despois, pois, facemos o render string. Que é o que pasa? Pois, que é o que vamos a facer? Primeiro vamos a ver se é vulnerable ou non. Primeiro, o primeiro payload deste, basicamente estamos introducindo un placeholder vacío. Entonces, como está vacío, non vai ser capaz de interpretalo ben. E se dá un fallo, pois xa é un indicio de que algo pasa. Para confirmarlo vamos a utilizar este placeholder. Este placeholder. Que, basicamente, sí que ten unha operación dinámica que se vai a evaluar, neste caso dará 49, e incluso, bueno, para xa, se nos queremos meter un pouco máis de caña, podemos utilizar esta variable que basicamente vai mostrar a configuración do servidor, que, bueno, dá bastante información e un atacante pode valer. Pero, bueno, vou vos explicar un pouco que é como vamos a explotalo. Esta parte é un pouco máis densa, así que aquí sí que vos pido que prestedes un pouco máis de atención. Primeiro, o que hai que facer é obter unha clase. Como se obtén unha clase? Pois a partir de calquera tipo de dato, un string, un float, un int, temos, bueno, este método. Este método sirve-nos para sacar esa clase, ese int. A partir de, por exemplo, un 3 ou un string baleiro, podemos sacar a clase string. Dende esa clase existe, bueno, habría que chegar de alguna forma a clase object, e dende esa clase existe o método base, que devolve o pai desa clase. Neste caso, bueno, de aquí do string da clase string, o teríamos a clase object. Unha vez que estemos na clase object, temos unha función moi chula que é esta de subclases, que vai a listar todas as clases fillas desa clase object. Entonces podemos ter acceso a moitos obxectos que hai pois, no propio Python. Nese punto, con eses obxectos temos dous camiños. O primeiro é o fácil ou o bonito, é que directamente entre eses obxectos exista unha clase que a nos conveña. Por exemplo, o S, ou o módulo S ou o módulo subprocess. Pero pode darse o caso de que non exista. Que é o que pasa? Se non existe, temos que buscar o método init. E por que unha clase que conteña o método init? E por que o método init? Pois porque dende init pódense ver as variables globais. Entonces, dende as variables globais podemos acceder outra vez ao dicionario Wiltings e podemos volver a facer o mismo que fixemos antes. Chamar ao método import, importar o módulo que nos queiramos e executar o código que queiramos. Vamos ahora a demo.
Bueno, isto hai que facelo todo porque Jinja non permite bueno. acceder a built-ins directamente, vamos, ten unha certa restriccións, máis ou menos, está capado o linguaxe un pouco como Eval, pero ten un par de restriccións máis. Vale, vamos. Bueno, vamos a primeiro levantar a nosa páxina web. Témola aí o servidor xa funcionando. Non sei se aparece aí o... perdón. Que ralle aquí. Vale, pois esta é a nosa páxina web, moi simple. Básicamente escribimos o meu nome. Ui, escribino mal. Bueno, vale nos dan. Vemos que nos dá os bons días. Entón, pois, bueno, vemos que hai unha páxina dinámica. Entonces vamos a empezar a explotalo. Primeiro, que vamos a probar? Pois o placeholder vacío. Ui, danos internal server error. Isto pasamos algo baldeiro e non executou. Isto é un indicio. Entón, vamos por aquí, vamos atrás. Entón, temos aquí o placeholder, pois vamos a poñerlle algo que poda evaluarse. Anos 49, aparece aí, vale, pois temos algo interesante. Entón, bueno, xa como curiosidade, non sei onde teño, aí está. Bueno, vamos a ver un pouco a config do servidor. Vamos xa a usar... bueno, perdón, está en mayúsculas. Podemos ver aí algunhas cousiñas, non? Bueno, pois, como vemos que hai aquí que se están interpretando cousas, pois vamos a proceder ca explotación. Por un lado temos, bueno, partimos dunha clase, dun tipo de dato, perdón, e queremos obter a clase, como vos comentaba antes. Entón, vamos a utilizar o método class. E temos a clase string. Vale, pois a partir da clase string, ahora o que nos interesa é a clase object, que para iso vamos a utilizar o método base e temos a clase object. Un segundo. Vale, pois dentro da clase object xa podemos listar todas as clases que penden de subclases. E aquí temos todas as clases que penden de object. Entón, ahora, o seu seguir buscando pois de forma automatizada, porque se pode facer de forma automatizada, pero neste caso para ir aforrándonos tempo, eu xa busquei a miña que quero explotar, que vou a enseñar, está nese índice, bueno, o import lib, que sí que ten un init. Como sei que ten un init? Pois... Porque se sabe. Non é que se sepa, hai que buscarlo. Hai que buscalo. Pero, bueno, accedendo aí ao init, dinos onde está. Está, claro que está. Bueno, pois... Terán que querer algo, porque se non acabamos. Sí, bueno, unha vez que temos o init, pois temos acceso aos globals, que nos dan, bueno, todas estas cousas, e incluso por aí está metido, aí está o built-ins, que é o que nos interesa a nós. Entón, xa vou... Perdón. Vamos a acceder a built-ins outra vez. E aí está.
Bueno, e a partir de aquí, pois xa teríamos, volveríamos a facer o mismo. Coller o módulo import, cargar, bueno, a función import, cargar o módulo subprocess. Faltame, sí. Tá. Sí, falta, non sei aquí. Cargar o módulo subprocess. En este caso, o que vamos a facer é executar, bueno, Que largo de cara. si isto, bueno, aquí xa podríamos executar, a ver se me aparece un segundo. Hai forma de sacalo, No, bueno. Bueno, problemas do directo. Non temos por aquí... Non carga, non teño por aí o... Bueno, vamos a... Perdón. Temos aquí o globals, vamos a función, vamos, para non perder máis tempo, vamos a facer algo máis simple. Cargamos outra vez o módulo, bueno, utilizamos import. Ui, perdón. Merda. Eso enténdese, non? Sí. Subprocess.run .id, o sea, .id no. Perdón, faltame isto e faltame cerrar. Bueno, Pero mostrouse na terminal. claro, o rollo é... Alguna cousa máis que metiches. Bueno. No... no, teño que cambiar o número, sí. Pero a parte boa que creo que quedou... Bueno, isto non é moi diferente de hackear realmente na vida real, o sea... Non vamos encapuchados, ni lo hacemos toda la primera como el señor Mr. Robot. Perdón, este de aquí. Vale, vemos que aí se cargou a clase. E se vamos ao servidor web, temos aí o comando que executamos. Perdón por tardar tanto. Bueno, como recomendacións, bueno, nunca fajades o que eu acabo de facer, embeber directamente como está aquí. Entonces, utilizade sempre unha plantilla que haxa por aí e poñedei os placeholders. E usade sempre render template, porque esa sí que é bastante segura e non vai executar este código así como acabamos de facer agora. E bueno. Vale. Ainda non acabamos, pero se tedes alguna preguntiña, sí. Que xa vamos pola parte final. Bueno, ahora deixo aquí ao meu compañero Eloi para que vos explique a parte de serialización. Vale. O tema de serialización é un pouco parecido ao que comentaba Guzmán, de inyección de código. O que pasa que o que comentaba Guzmán é inyección de código un pouco máis directa. Vimos o código Python directamente executándose. A serialización é un pouco máis insidiosa porque sucede moitas veces en librerías que nós non pensaríamos que farían eso. Entonces, temos a serialización, seguramente se programaches alguna vez usaches, é literalmente convertir clases ou obxectos en bytes ou strings para poder transmitiros pola rede, guardaros nun arquivo e que podamos reconstruir no outro lado. De feito, o típico exemplo de serialización son JSON, XML, YAML. Despois hai outros en formato binario, máis oscuros. Pero bueno, o tema é o mesmo. Convertimos obxectos en cousas que podamos transmitir pola rede para que podan ser reconstruídos
ou guardados nun ficheiro para que poden ser reconstruídos máis tarde. Entón, aquí eu vou explicar dous exemplos de Python que permiten a execución de código a través deste mecanismo, e o primeiro deles é Pickle, que é unha das librerías, non sei se usaches alguna vez, pero é unha librería que che permite, a gracia que ten é que podes guardar obxectos complexos de Python, clases enteiras, é super fácil, faz pickle dump e acabamos. E despois podes reconstruílas. O tema é que no propio Pickle xa te advirte, ten cuidado, porque isto non é seguro. De feito, o código binario de Pickle que vamos a ver agora é un bytecode. Non, realmente non é que se garda o obxecto, sino que se garda instruccións de como Pickle pode reconstruir o obxecto. Que isto que temos por aquí, como isto por aquí. Temos este programiña que ten unha clase persona que lle pasamos parámetro ADA e ten unha clase persona que ten un nome. E o guardamos nun ficheiro persona.pickle. E realmente o ficheiro, se facemos un cat ou calquera cousa, vai ser un binario que non vamos a entender, pero hai ferramentas en Python para que nos amosan o código, o pseudocódigo que vai ler Pickle despois. Entón vemos por aquí, pois, que Pickle o que vai ler é que hai unha clase persoa que está, bueno, en este caso no módulo main, porque directamente está no script, e que, bueno, non me vou a meter neste tema porque non nos interesa e tampouco sei moi ben que fai todo, pero vemos que temos persoa e aquí que temos a clase name e ADA. Entón Pickle ao final que colle todo isto e fai aquí, executa a instrucción build que dice, bueno, pois isto indica a Pickle como reconstruimos unha clase. Cal é o problema que ten Pickle a veces? Que hai clases que non podemos piclear directamente, digamos. Por exemplo, se temos unha clase que abre un socket ou un ficheiro, temos un file descriptor e iso non o podemos guardar nun ficheiro e reconstruílo directamente. Porque Pickle non é que invoque o constructor da clase que nos guardamos, é que literalmente colle a clase e vai asinando atributo por atributo. Non ten sentido asinar un file descriptor a outro programa ou asinar un socket a outro programa porque non ten sentido. Entón Pickle o que nos permite implementar un método que se chama reduce, que literalmente para decirlle a Pickle, se implementas este método, eu indicoche como tens que reconstruir a clase. E para reconstruir a clase o que devolvemos é un obxecto calable que pode ser unha función ou unha clase e os argumentos que lle tens que pasar. Isto axúdanos, pois, por exemplo, ti non tens que reconstruir o file descriptor directamente, senón que no constructor vai che dar un ficheiro que tens que volver a abrir, pero, bueno, a lógica está implementada na clase. Cal é o problema? Que podemos pasarlle calquera cousa. Entonces, se nós lle pasamos a función system, isto é igual que o que usou Guzmán con subprocess. System é outra función para executar comandos no sistema que poñemos como exemplo porque realmente moitas veces cando un quere acceder a un sistema o que quere realmente executar comandos. A función system en Linux, por exemplo, executa un bash co parámetro que lle pasemos, que neste caso vai executar por detrás un bash facendo comando id, que é un pouco que fixo Guzmán antes. Entón, nos guardamos esta clase nun Pickle que chamamos remote code execution.pickle e vemos que, como antes, é un pouco parecido. Colle o módulo POSIX, que o OS en Linux tradúcese o módulo POSIX por debaixo, en Windows tradúcese a WinIT ou non sei, e colle a clase ou a función system e sabemos aquí que lle pasa o parámetro id. Isto que dice a Pickle, isto que pon o Pickle. Pickle cando carga este ficheiro que vai dicir, vale, teño que invocar esta función con este parámetro, xa está. E fai aquí o método reduce, que é diferente do build, que este sí que invoca a función directamente, non reconstrui solamente a clase. Entonces, que vamos a ver? Vamos a ver que cando cargamos a clase, o que pasa vai ser que Pickle, evidentemente, chame a esta función e invoque o comando. Isto vou enseñar nunha demo rápida para que vexamos que é certo, pero realmente non ten moita ciencia. Simplemente o que quero mostrar é que cousas que parecen tan inocuas poden levar a certos problemas de seguridade. Vale, vamos a ensinar aquí. Como vamos de tempo? 7 minutos. Vale.
Vale, creo que sí que me da tempo. Como era? Ah, vale, aquí estamos xa no terminal. Onde está a miña flechiña? Vale. Pickle injection. No. Vale, pickle. Isto, para que vexades que é o mesmo comando que ensinei nas diapositivas. Se executamos este script, nos crea... Nos crea o rc.pickle, que se o vemos aquí é unha cousa un pouco rara, así que vemos que hai system, Poxis, pero o pickle así lelo necesitamos ferramentas para lelo. E o tema é que se o cargamos co load pickle é o mesmo, simplemente carga leo o ficheiro que nos lle pasemos e o carga con pickle. Load pickle rc e vemos que executa a función que nos temos. Insisto, non ten moito. Vamos a poner está aí. ¿Dónde estamos? Vale. ¿Cómo se llama? Este. No, siguiente. Ese. Nada. Simplemente que seas consciente. Pickle funciona así, non é que sea unha vulnerabilidade, nada. De feito, avísanos na página web. Pickle funciona así. Simplemente hai que ter en conta que cando se queremos cargar datos Pickle teñamos moito cuidado, sobre todo eu non recomendaría cargalos dende a web, e se temos que cargalos e queremos estar moi seguros, podemos incluirlle un firmado dos datos para saber que ninguén modificou os nosos datos. Este é un dos exemplos que queríamos ensinar, e outro é, aquí comentar nada, que JSON Pickle é unha librería que vai sobre Pickle, en vez de sacar un formato binario, saca JSON, pero ten exactamente o mesmo problema. Se o cargas, podes executar código. E o seguinte exemplo que queríamos poñer é YAML. YAML é unha linguaxe que se fixo famosa dende fai uns anos, un pouco sustituindo a JSON porque é máis fácil de escribir con editores de texto e tal, e se usa, usache Sensible, Kubernetes, tal, pois estaré familiarizado. É así, é faciliño porque un diccionario así, 2 puntos e un array así, non ten moita pérdida. No que nos vamos a centrar aquí é en PyYAML, que é a librería máis famosa para parsear YAML de Python, aínda que non é a única. Tamén estiven facendo probas con RUAML, por exemplo, e tamén sufre algúns problemas similares. E o que queremos decir é que a priori parece que PyYAML non é vías para cargar YAML, que, pois arrays, dicionarios, enteros, booleanos, non moita cousa máis. Pero curiosamente, lle meteron algunhas tags que permiten cargar funcións e obxetos. Eu non sei santo de que. O sea, non se me ocurre a funcionalidade. Pode ser. Eu non usei nunca, pero o tema é que está aquí. Ti lle podes especificar nun ficheiro YAML que con esta etiqueta que chama unha función ou que instancia unha clase. Pois isto é un pouco mesmo que con Pickle. Aquí YAML tamén, o PyYAML tamén nos deixa implementar o método reduce para cando dumpeamos unha clase a un ficheiro. Eu imagino que implementa un pouco por a convención que iniciou Pickle e por manter esa convención. Realmente aquí podríamos crear o ficheiro a man, pero para que vexades que é un pouco parecido, é porque se o creamos aquí xa nos falla o ficheiro, nos pon todo ben, entón é máis fácil crear sin equivocarnos, pero é un pouco mesmo que antes. Python Object Apply, POSIXSYSTEM ID, exactamente igual. E o tema é que, vamos a ver.
porque aquí, vale, estamos ahí. Ahí está. Bien. Vaya, ahí está. Vale, isto é o script que vos ensinei antes, bueno, unha referencia onde saquei un pouco o script. E eu fíxenme, despois temos Payámelo, que é outro script que me fixen eu para cargar esta clase. O tema de YAML é que ten como moitos parsers integrados na librería, e como veremos despois, algúns cargan as funcións estas adicionais que son de código e outros non. Bueno, non se chega a ver todo aquí, pero bueno, xa sí que les van a fallar, entón xe puxen un try en os set, para que non me reventaran o programa. Entonces, simplemente, se cargamos o ficheiro que acabamos de crear, que rc YAML, que é o que dicen antes, apply proxy system. Isto aquí é moi simple, pero nun ficheiro YAML grande podes meter en calquer sitio. Se cargamos todos, no. Vemos que dependendo do parser que usemos na clase de load, o sea, na función load de YAML, dependendo do parser que usemos, vai executar ou non. Eu quería facer un apunte aquí, porque, por exemplo, en un save, pues ten pinta de que sí, vale, vai executar isto. Save, pues ten pinta de que non o vai executar. Entonces estas son máis ou menos consistentes. A mí o que me preocupa é esta de aquí, porque esta clase de aquí é a que aparece na documentación por defecto. Entonces, tamén me parece curioso que un que se chama full loader non implemente todas as características. Pero bueno, a que me preocupa é esta. Vamos a volver rápidamente a diapositiva. Vale. E nada, o dito. Hai algunhas clases que non. Na documentación se pon esta por defecto, que en plan, hola. Quero decir, non creo que sexa o caso de uso estándar cargar funcións en Python dun YAML. Por lo menos eu non o vexo así. E nada, que se xades conscientes e que use de safe load, e xa está. O sea, non ten máis. Pero realmente o que queríamos un pouco dar, xa chegamos ao final, que queríamos dar a coñecer con esta charla é que moitas cousas que nós pensamos que funcionan dunha forma realmente non funcionan así ou son máis intrincados a veces, que, por tanto, sempre hai que, por suposto, desconfiar do input dos usuarios, sobre todo se ven dunha rede, porque nós puxemos os exemplos en local, os meus de serialización, pero o YAML pode vir dunha rede, non fai falta que sea un ficheiro, pode ser un parámetro dunha API, calquera cousa. E ler sempre as recomendacións de seguridade de usar unha librería, que, bueno, no caso de PyYAML está un pouco máis oscuro, pero no resto funcionan ben, indicanche, oye, non uses isto é peligroso, e que, bueno, a maioría de vos sois programadores, pois que se xades consciente destas cosas, pois o que vos pode axudar a evitar erros típicos que poda haber. Nada máis, aquí acabamos, espero que vos haya gustado. Se alguén ten algunha pregunta, dúbida, insulto ou que sexa. Vale, bueno, moi guapa la charla, felicidades. Os quería preguntar si habéis dicho que hay eval y exec, ¿no? Sí. ¿Hay alguna diferencia entre los dos? ¿De restricciones o...? Eval, para empezar, devolve un resultado directamente. Bueno, eval devuelve un resultado directamente y además, bueno, la restricción es el propio import, ese que no tiene ninguna restricción y el resultado tampoco, creo que no te devuelve ningún resultado tampoco.
Entonces mejor usar el exec, ¿no? Que no tiene restricciones. Sí. Claro, la idea era saltarse una restricción. Claro. Claro. Pues, Si nos vamos a topar una sandbox por ahí, va a haber restricciones. O la idea es que las haya para que no hagamos este tipo de cosas. claro, el tema un poco también era enseñaros un poco los built-ins y globals, que veáis cómo funciona un poco por debajo Python, que muchas veces pues no tenemos ocasión de enseñar. También enseñaros cómo se puede borrar la función print. Pero también hay otra que es literal eval, que es como mucho más restringida que eval y creo que solo carga tipos de datos. O no sé si hace operaciones aritméticas. Sí, está muy limitada. Entonces, para una sandbox, creo que directamente un print no se podía hacer desde el literal eval, que es una clase del módulo de AST. Entonces, tampoco, si no podemos ejecutar algo mínimo, tampoco nos sirve como una sandbox. De hecho, pero bueno, buscando en el código de Jinja, así un grep rápido por exec y tal, vimos que usaba exec por debajo. ¿Y habéis probado como idea loca a saltar a la restricción del eval para ejecutar un exec dentro de un eval? Eso sería muy gracioso, por los loles solo. Se podría hacer. Yo dejo la idea para vuestra siguiente charla. Se puede hacer. La idea siempre El problema que tendríamos yo creo que sería con las comillas, chaval, porque van comillas que va a tener que estar escapado. Normalmente, cuando un atacante quiere abusar de esto, lo que va a intentar hacer es que el servidor se conecte, el servidor o la máquina afectada se conecte a su ordenador y así poder tomar el control directamente y hacer lo que él quiera. Aquí, hemos puesto el comando ID, que es muy simple y no meternos tampoco. Ya habéis visto que me he liado yo solo y para ver que se ejecutan cosas. Hola, vale, mi duda es muy rápida. Es respecto al tema del safe loader y tal, que al ejecutar, capturaba la excepción y te printeaba fail. Pero mi pregunta es si fallaba porque lo que es el safe loader no tiene implementado la sintaxis de ejecutar funciones o tal, o si detecta que es era porque no tiene implementada la sintaxis. Te dice, ¿no? Esto no sé qué narices me estás mandando. Tiene más sentido. O sea, sí, yo creo que es más fácil. Sí, yo creo que sí. Nada, era eso. Hay una. Sobre a parte final de Yaml, que ensinastes múltiples produtos coñecidos. Fixestes algún estudio sobre eses que son máis open source para ver se utilizan funcións vulnerables ou simplemente utilizan as safe eu fixen a proba con si acabamos xa que nos están votando. Eu fixen a proba con PyYaml cos 5 diferentes. De feito, en Hatrix a referencia que había poñía resultados diferentes ao meu. Eu puxen os que eu saquei. Si que probei RuAML tamén, que é outro alternativo, e ese, por exemplo, por defecto non che deixa cargar nada. Tens que poñer directamente o parámetro unsafe. Entonces, pero puxen un exemplo con PyYaml, que creo que é o máis famoso de todos. E despois había un par máis que era como strict YAML, que supoño que será que non implementa esas cousas de Python. Vale, ahora sintiéndolo mucho, ya se nos ha acabado el tiempo, nos hemos pasado por bastante, ya hay gente de la siguiente charla esperando ahí fuera, así que vamos a darlo por terminado. Si tenéis más preguntas, comentarios, algún debate que queráis hacer con ellos, pues podéis hablarlo en el coffee break, en la comida, por ahí. Sí, y nada, muchas gracias a Guzmán y Eloy y a pasarlo bien. Tedes por aí pegatinas e corellos coller de Hackliza, pasadevos.